Pues yo desde niño me recuerdo siempre de la feria de Carballino y entonces antes era un gran mercado de todos los animales que había. Es una lástima que hoy en día la feria de Carballino es más o menos un pequeño mercado y es una lástima que se haya perdido todas esas cosas que se hacían antes. Y yo, pues como gallego y soy de aquí de la provincia de Ourense y vengo del Ribero de Labia, del Leiro, pues me recuerdo desde niño porque venía con mis padres y con mi abuelo, puesto que mi abuelo era de aquí de Bobrás. Eu son daqui, e hai 10 anos que me jubilei. Era outro cantar, que as feiriñas eran un pouquiño millores, pero ahora ves a feira e está un desastre. Mires cara ás tiendas, non hai unha alma. E o que hai, miran, pero de comprar nada. Que cambiaría? Que lle podo decir? Tiña que cambiar moitas cousas. Moitas. Non cobrar tantos puestos, porque o ambulante non gana como para pagar tanto puesto. Pois eu, a verdade é que levo toda a vida nesto, e é certo que as feiras xa non son o que son, porque agora máis ben o que son é mercadillos. Antiguamente viñanse moi cedo, había moito ganado, a xente madrugaba, comida o pulpo moi cedo, agora todo eso perdeuse. Agora vimos aquí moi cedo igual, pero as ventas son a mediodía, cando a xentiña o leva para casa ou algún ven comelo aquí ao bar. Pero vamos, perderon moitísimo, xa non hai esa alegría das feiras que eran antes. Bueno, oxalá, bueno, eso xa nada, porque eso xa non se recupera, non van volver eses tempos. Pero bueno, intentaremos por lo menos seguir vivindo deste negocio, que aunque é difícil, pouco a pouco imos salindo para diante. Like Robin, I'm in trouble. I'm so driven. You get driven. Man. I'm not gonna get home. Like Robin, I'm in trouble. I'm so driven. Las ferias han bajado mucho. Pero bueno, se mantiene lo de la comida, mantén eso da comida, o da comida é importante, o pulpeiro, a carne ao caldeiro, e iso é o que se está manteñendo. Antes era outro ambiente, antes as feiras a xente non estaba tan mecanizada, había os coches de línea que se poñían na Praza de Abastos e viña un montón de xente, había un paseo nesta calle que era tremendo, duraba a feira hasta as 8 da tarde. Agora as feiras acabanse, pois ás 12 da mañá acabas a feira, só que dá xente que ven a comer e veñen a comer por despois das 2 da tarde, entre as 2 e as 3 da tarde, e veñen a comer o pulpo e a carne ao caldeiro. Eu aquí levo uns cuantos anos e teño un pulpeiro sempre na porta, unha pulpeira que ten unha mercancía moi boa, unha calidade de pulpo estupenda, e entre o pulpo e a carne ao caldeiro, que parece que é boa, e os días de feira sempre teño o local reservado totalmente, porque sempre o teño con reservas. Pois levo anos vindo para aquí e desde logo a feira vai menguando cada ano máis para baixo. Que cambiarei eu? Pois polo menos ter de repente as costas poñelas un poquinho máis baratas porque faisenos difícil aos que estamos nas feiras ás veces chegar a fin de mes, pagar os puestos, etc. É dicir, miraría de favorecernos tamén por parte do Ayuntamiento algo para que podamos resistir estes tempos que nos tocan vivir en estes días tan difíciles, que pura agua, levamos 3 meses sin poder traballar realmente. Pois son Ángeles e levo na feira 15 anos. Vendo cebolas, vendo allos, vendo repolo para plantar. E dun ano para outro as feiras baixan un montón porque tamén hai moita máis competencia. Moita competencia en todo isto. Pero bueno, temos que seguir luchando e nada máis. Igual, mesmo, eu tamén non son daqui, son do Ayuntamento de Maside, tamén xa levo tempo jubilada, ando ben por o mundo adiante tamén moito tempo, e as feiras daquela era moita xente nos pueblos e en todos os sitios, pero claro, hoxe, en fin, a xente maior xa non sale da casa, outras marcharonse para as residencias, outras están cos fillos, e coa mesma, pois claro, hai pouquinha xente, eu tamén veño aquí todas as feiras, desde hai 30 ou 40 anos que eu empecé das feiras, nunca perdín de vir aquí á Feira do Carballiño, de paseo, solo que de traballo acabouse. Era máis, claro, non hai moita xente porque eso, sempre ves máis por pasear, a encontrar algún veciño, falar con el, e estar así
desta maneira. Pues mira, aquí llevamos sobre 12 años y bueno, aquí la gente se compra, tienes tus clientes, la gente te compra, te va vendiendo bastante bien, porque tenemos nuestros clientes, tenemos ya ves, jamones, quesos, embutidos, sobre todo bacalao, la gente va comprando bacalao, viene sobre todo al bacalao, queso, embutidos, y es una feria que se vende bastante bien. La gente, ya tenemos nuestros clientes y bueno, va mejorando, va mejorando. Man, I'm not gonna get home. Black coffee, I'm so dizzy. Black coffee, please get busy. Oh, nothing to get home. Black coffee, I'm in trouble. I'm so dizzy. Please get busy. Chámame Aurora e son de Arcos de Santa María de Arcos do Carballiño. Pois son pulpeira, levo moitos anos neste negocio e, bueno, as cousiñas algo cambiaron. Antes vendíase dunha maneira, ora vendese doutra, o precio do pulpo subiu moito e a xente compra algo menos, pero, bueno, porque hai moita demanda deste do pulpo, ora hai moita demanda. Colleron así de que fora de auge e bueno, pois así estamos aquí na feira. Teño as miñas fillas que tamén andan comigo nas feiras tamén. E, bueno, todo vai indo. A xente que fai falta que veña ben, que veña ao precio do pulpo barato, que teña boa calidad, e a xente vai se animar a comprar. Ora, no inverno, as ventas sempre son un poquinho máis pequenas, pero ao vir o verao, pois si se vende. Pois a feira hai moitas máis cousas, hai de todo, a bo precio, pero os vellos compramos pouco, porque que nos pode durar unha prenda 5 ou 6 anos ou hasta máis, porque que podemos gastar a lavala únicamente, porque despois estamos a mar do tempo, estamos dentro da casa. Soy hostelero de hace 20 años de Carballino y nada, habla sobre la feria cuando es día de feria baja mucha gente al pueblo, sobre todo aquí de la comarca de Carballino y nada, y sube mucho la gente ese día. Yo, por lo que conozco y lo que tengo visto desde que estoy aquí ahora definitivamente, veo que es en todos los sitios, en todas las provincias y en todos los sitios donde hay ferias. Hoy las ferias no es una feria, más feria como feria mercado, pues digamos otra vez, pero hay en ciertos sitios que vas hacia la línea y esos sitios que aún ves ganado y queda lo bonito de antes. E a partir de agora, pois os cambios na feira non creo que haxa moitos cambios, porque isto cada vez vai a menos. As grandes áreas acaban con todo o pequeno comercio, e o pequeno comerciante que ven á feira, o ambulante que lle chaman, que é a xente que ven á feira e pon os seus puestos por nunhas zonas do pueblo que ten xa adjudicadas para poñerse aos días de feira. E entonces esa xente cada vez vai a menos. E a 12 da mañá, unha da tarde xa non queda nada, recóllese todo e non queda nada. Non sei o que se podría facer agora mesmo para incentivar as feiras. Pois é moi difícil incentivalas, pero de momento, ca boa comida que temos e o pulpo que temos, creo que temos a incentivada solo por mero feito do pulpo que hai nesta zona do Carballiño. Black coffee, I'm in trouble. Black coffee, I see trouble. Man, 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 man.